O secretario provincial do Partido Popular respostaba minutos despois o portavoz do Grupo Municipal de Ciudadanos. Que pasa, que Ciudadanos é o que imparte os tempos? Bueno, oye, pois pues que diga por que dá unha semana non dá un ano ou non dá un día. ¿eh? Digo eu, vamos, non sei cal é o criterio que fai Ciudadanos eh, para dicir dúas semanas e non un, un día ou dous días. Por lo tanto, eh, habrá que preguntar o responsable de Ciudadanos eh, en Ourense. Rosendo Fernández confirmaba que a día de hoxe a Deputación non ten sido convidada polo Concello o acto de presentación do Centro de Inteligencia Artificial, un proxecto que sí axudou a impulsar. A Deputación en estos momentos non está eh, invitada a ese, a ese acto que non está invitada para nada, ¿m? por lo tanto, é unha cuestión do señor Jacome a quen debe invitar, se si antes invitou a Diputación e invitou a Xunta de Galicia e agora deixa de invitarlo, é unha cuestión que se circunscribe solamente ¿eh? o seu vos saber e entender.